O Xuventud Aguiño conquistou o torneo Taragoña Alevín. Os aguiñenses impuxéronse na final ao Carreira por 3-0 e o terceiro lugar foi para o Abanqueiro, que superou ao Outes. O fútbol base encheu unha fin de semana máis o calendario deportivo na comarca. O campo da Lomba acolleu a segunda xornada do torneo 50+1 aniversario do Taragoña, e nesta ocasión os equipos alevíns foron os protagonistas. Deronse cita a 16 equipos chegados de diferentes puntos do Barbanza e de Galicia, onde a diversión, o fútbol e a convivencia non faltaron. Primeiro foi a quenda da fase de grupos para definir as eliminatorias e logo dun intenso día de fútbol disputouse a final. O Xuventud Aguiño e o Carreira víronse as caras no derbi ribeirense para loitar polo título. O partido tivo un dominador claro e os aguiñenses proclamáronse campións logo de impoñerse o Carreira por 3-0. Tamén se disputou o terceiro e cuarto posto. Nesta segunda edición do torneo medíronse o Outes e o Abanqueiro. Os dous equipos da contorna disputáronse o bronce e nesta ocasión os da Charca fixéronse cunha folgada vitoria impoñese por 0-5, quedando o Abanqueiro cuarto no torneo. A competición continúa esta fin de semana coas categorías pre-Benxamín e Benxamín. O 27 e 28 de xuño regresa o fútbol á Lomba coa disputa destas dúas modalidades nas que haberá mínimo 16 equipos en cada unha.